Pontevedra adiántase a Lei de Protección e Dereitos dos Animais, mentres a nivel estatal debátese o contido do anteproxecto. Concello, Clube Diverticans e Protector aos Palleiros irán da man para ofrecer cursos a todos aqueles que adopten no refuxio. Queremos ser tamén un pouquiño pioneiros nese sentido. O que pretendemos é concienciar a xente, que a xente empeza a comprender o que é a lectura do animal, porque se comporta dunha maneira, se comporta doutra, tamén adestrar un pouquiño mellor os canciños e as cadeliñas. A formación será totalmente gratuita e impartirase nas instalacións de Diverticans. Durante 2 meses o novo adoptante poderá aprender como relacionarse co seu can e como comprender a súa linguaxe para facilitar a súa adaptación á familia. Palleiros xa teñen un historial de como está ese can, foron vendo, nos lo van pasar e nos vamos a axudar a familia nese aspecto e a noción básica de para que poda ser tamén un bo cidadano canino. O que se poda pasear pola correa, que poda estar nun grupo de xente como estamos hoxe aquí, como están estes dous canciños que non teñen problema, pois é iso que buscamos. Non hai ningunha limitación, o único requisito é que o can sexa adoptado na Protectora aos Palleiros. É algo que hai que ter moi en conta, é importante coñecer onde está a orixe do problema antes de empezar a traballar con cada un dos nosos animais. Hai moitas diferentes tarefas por levar a cabo dentro do que é o benestar dos animais, e unha delas é o estado mental do animal, e que tamén vai a da man da persona que o queira axudar. Esta formación farase extensible á directiva dos palleiros e os seus voluntarios. Tamén poderán acceder a cursos gratuitos nos vindeiros meses. Van ter os nosos teléfonos a súa disposición de calquer can novo que chega, calquer situación nova que lle pasa no centro, pois vimos hasta aquí, si podemos nese momento, ou concretamos un día e miramos a ver que problema está tendo ese can e como podemos dicirlle, pois, entre eles e nós, solucionarlle o problema que teña ese can e ese can que poda vivir feliz, vale? Os voluntarios que veñen hasta aquí, se desplazan da súa casa, perden as horas en vir a pasear e sacar os cans e tal, pois explicarlle un pouco como teñen que facer esas salidas, vale? Para que esas salidas sean realmente gratificantes para o can. Esta colaboración é totalmente altruísta por parte de Diverticans e non supón ningún investimento extra para o Concello. Trátase dun paso máis no proxecto Bo Cidadán Canino, Boa Cidada Canina, que se está a desenvolver na cidade con cursos para particulares.